Boa tarde de novo. O noso grupo vai apoiar a moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego porque as peticións que se fan son absolutamente razonables, necesarias, e poñen encima da mesa a realidade dos gobernantes que temos neste país. Ao respecto do contrato de Sogama con Copasa e Renfe, que deixa fora a un conxunto de traballadores moi importantes, o primeiro que hai que decir é que fai pouco nesta mesma tribuna se falaba da responsabilidade social corporativa da Xunta, da súa intención de mellorar a situación de precariedade dos traballadores, pero en cambio, cando teñen a oportunidade nun pliego de condicións para otorgar este contrato, o primeiro que fan é contemplar a reducción que se aplica directamente aos salarios dos novos traballadores. Pero non só iso, non ser capaces de introducir unha cláusula tan sencilla que debía ser obligatoria por lei, como se ten plantexado nesta Cámara por este grupo e outros da Cámara, de que a subrogación sea obligatoria. Non se pode someter a esa arbitrariedade aos traballadores dunha contrata que, cando se perde o contrato pola empresa adxudicataria, a seguinte non teña a obligación de manter os postos de traballo que tiña. Nos parece unha absoluta barbaridade. Pero, sobre todo, cando se fala de austeridade e de recibir cartos nos contratos públicos, o que está detrás é reducir as condicións salariais, porque 1,6 millóns de euros se aforra Sogama con este contrato. E a totalidade do aforro vai directamente aos salarios, ás nóminas destes traballadores da anterior empresa, de Pellejero, con reducción salariais entre 500 e 600 euros cada mes, o cual é unha absoluta barbaridade, que significa que en moitos casos non van a poder manter as súas familias cun mínimo de dignidade. E estamos falando do que non é un traballo calquera. Si xa o posto de traballo máis perigoso neste país a día de hoxe é o transporte de mercadorías por estrada, resulta que nas condicións en que se fan os transportes en Sogama o é máis. Porque todos sabemos que o transporte deses lixo das empacadoras supón que levas detrás unha carga moi importante cun peso que non sabes como está distribuído e, polo tanto, ten un risco meirande que outros transportes. E, a pesar diso, non só non se compensa ese risco, non só se dan condicións dignas aos traballadores, sino que ni siquiera se respeta a mínima dignidade que debe ter un traballador de unha empresa subcontratada de ter garantizada a súa subrogación. Por tanto, nos apoyamos a proposta do Bloque Nacionalista Galego. Non se pode consentir que a empresa nova contrate aos traballadores anteriores con salarios por debaixo do que cobraban antes e con unhas condicións laborais moito peores que as anteriores. Nos parece unha auténtica barbaridade e que non pode ser consentida se tivéramos unha xunta, xa non digo digna, digo normal, cuestión que non é así. A outra cuestión que se plantexa na moción ten que ver co control do fraude nas contratacións a tempo parcial. E neste país está de moda unha cousa que é unha auténtica barbaridade. A partir da reforma laboral do Partido Popular, se incrementa de forma exponencial os contratos a tempo parcial, que agochan fraude. E o fraude se fai por dúas vías. Un contrato onde se firma unha xornada semanal X, pero sin determinar cando se fai esa xornada laboral, de tal forma que cando chega a inspección non se pode controlar se ese traballador está excedendo a súa xornada ou non. Ou outra forma, con un contrato a tempo parcial que dice que a xornada e o horario se determinará en función dos intereses e necesidades da empresa. Polo tanto, ninguna forma de contrarrestar, cando chega un inspector o posto de traballo, que ese traballador está na súa xornada legal de traballo. E detrás de isto se esconde dous fraudes. O primeiro fraude do traballador, que traballa máis horas das que están no seu contrato, recibindo menos salario por eso, e en moitos casos recibindo contraprestacións fora da súa nómina para compensar ese exceso de traballo cando esto se dá, pero sobre todo tamén un fraude á seguridade social, unha seguridade social que necesita de ingresos, que supón a necesidade de ingresos para poder manter o noso estado de benestar, as nosas pensións, as nosas prestacións. Pois o Partido Popular é cómplice de esta situación, porque o coñece e lexislou para que isto se pudera dar, para que por primeira vez neste país se este traballando máis horas das que se cobran. O normal neste país xa é traballar moitas máis horas das que legalmente se cobran. Por lo tanto, hai dúas cuestións que son evidentes: a precarización do noso mercado laboral e o empobrecemento dos nosos traballadores. Como se entende senón que un de cada tres traballadores de Galicia cobre menos do salario mínimo? Un de cada tres traballadores de Galicia, menos de 600 euros
euros ao mes. É absolutamente indigno, pero non é fruto da casualidade, non é unha plaga bíblica. Son decisións políticas do Partido Popular que o único que buscaban coa crisis era a excusa perfecta para precarizar os nosos mercados laborales, para reducir as condicións de traballo e para, en definitiva, ter un exército de esclavos ao servicio das empresas capitalistas como esta subcontrata que pretende reducir os salarios dos traballadores dunha empresa tan importante e necesaria para este país como é o transporte por estrada. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Polo Grupo Parlamentario dos Socialistas, ten a palabra a señora Quintas.